O Salón de Actos da Casa do Mar de Aguiño foi o lugar escollido para a celebración do seminario baixo título As confrarías de pescadores como modelo para un ordenamento da pesca na Galicia do século XXI. A xornada asistiron numerosas autoridades, entre elas o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, e o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral. Na súa intervención, os dous destacaron tamén o traballo realizado pola entidade nestes anos. As confrarías foron entidades que vertebraron o territorio, desenvolveron un labor social fundamental para a poboación e xeraron un modo de vida grazas ao cal hoxe somos o que somos e, por suposto, seguiremos sendo o que somos. Tampouco podemos esquecer que foron as confrarías as guardiás e protectoras do medio natural e, por tanto, un medio que lle dá de comer a milleiros de persoas en todo o noso país. Galicia é unha terra de mar. E Galicia xa non solamente ribeira. Galicia é mar e vive do mar e non se conocería de outra maneira se non é polo noso mar e polas nosas xentes. Os máis de 1.600 km de costa que temos, Cantábrica, Atlántica, fan que eso seña así. É certo que os tempos son complicados estes, pero é certo tamén que, igual que as cofradías, cando se formaron nos seus inicios, era a unión, armadores, mariscadores, mariñeiros, era a unión de todos, de toda a xente do mar. Eu creo que en estes tempos tamén temos que aplicar a mesma medicina. No seminario, dirixido polo historiador local, Ciprián Rivas, contouse coa participación do profesor Daniel Bravo, o director xeral de Pesca, Innovación e Acuicultura, Antonio Basanta, e o presidente da Federación Galega de Confrarías, José Antonio Pérez. Os actos conmemorativos tiveron continuidade tamén na xornada de tarde co descubrimento dunha placa en recoñecemento a aqueles socios e socias fundadores, representados en José Fernández Gude, Manuel San Pedro Rei, Gerardo Santa María Olveira, Josefa Ramos Sermo, María Isabel Abraldes Regueira e Ramona Irene Álvarez.